As festas patronais de Taboada comezaban o venres co día dos nenos e da mocidade e pechábanse este luns cunha xornada para toda a familia. A festa do oso reunía na zona recreativa da Medela e cunha comida campestre o xeito máis típico os veciños e os que volven a Taboada polo verán. Nada mellor para pechar uns días nos que cada quen vive a festa o seu xeito, pero dunha ou doutra maneira, trátase duns días diferentes. Non faltaron as mesas arredor das que gozar e conversar, acompañados dun bo xantar, pero tampouco a música, a cargo dunha charanga que parece ser o que mellor acae para estas ocasións. Os xogos populares completaron un menú perfecto para unha xornada na que acompañou o tempo propio do verán. A tarde continuaba co tradicional festival folclórico no que este ano estivo como grupo internacional a formación do ballet folclórico Bafo Bio Bio de Chile e, como non, os anfitrións, o grupo de gaitas, danzas e canto Os de Iquí de Taboada. A partir das 7 da tarde a cita inaugurouse cun pasacalle e a tarde foi rodada coas actuacións de ambos grupos na praza.